Mesa con Guillermina e Nanina. Guillermina é docente, escritora, investigadora feminista no ámbito da presenza e representación das mulleres na historia e na arte. Benvida, Guillermina. E Nanina Santos, cofundadora da Asociación Galega da Muller en 1976, foi docente e formou parte da equipa de Andaina, revista galega de pensamento feminista. Entón, e sigue formando parte. Entón, a dinámica desta mesa, pois, se vos parece, falades un pouquiño da vosa experiencia, da vosa trayectoria, e despois damos paso, se alguén ten algunha pregunta, para facer un pouco coloquio. Entón, Guillermina, se queres empezar ti. Bueno, pues antes de nada, moitas grazas por contar con nós, moitas grazas á Deputación e moitas grazas a vos, ¿no? como organizadoras. Agradecerlle a entrada que fixo María Jesús, porque si, eu síntome moi preto da historia, porque dedícome a iso, aínda agora, nas aulas de secundaria e bacharelato, que é unha dor, porque si é dificultosa recopilar a memoria, moitísimo máis o pouco que temos transmitilo, non? Con todas as dificultades. E se xa falamos de memoria lésbica ou memoria homosexual, de memoria do movimento feminista, pois ainda o poñemos moito peor, non? Porque calquera cousa que se saga do currículo, que calquera cousa que poda alarmar en algún momento ás AMPAs ou a administración primeiro, é bastante difícil. Ainda así, eu, ao longo da miña vida como profesional, sigo facendo, o sea, non me deu nunca ningún medo, si me deu problemas, pero bueno, solventables, non? Fun saindo como puden. Eu son de vocacións tardías, como decían os curas antiguamente. De vocacións tardías porque eu cheguei ao meu divorcio con 3 fillas e a casarme coa miña parella, coa miña muller, pois con 42, 43 anos. Claro, vendo a trayectoria que tiñamos as mulleres nadas nos anos 50, non é unha justificación en absoluto, pero a min parecíame bastante, se queres, fuches escapando un pouco do que ti ao mellor sentías, do que ti ao mellor pensabas, eu fun escapando, non? Fun fuxindo de todo iso, portándome ben, que era unha das escolas morais, non? De portarte ben, como ten que ser todo, ir polo rejo, tirandiño. Cando descubres, a min que me axudou fundamentalmente a descubrir o meu mundo privado, persoal, e o meu mundo como militante, se non nunha organización concreta, si como militante 24 horas ao día sempre. Que me axudou? Axudoume o feminismo. Eu son a ultranza feminista porque a min que me axudou a sobrevivir, porque senón estou segura de que non tería sobrevivido. Se chego a deixar de lado a miña historia, non tería sobrevivido. Difícil, moi difícil. A min personalmente costoume moito porque engadelle eso, que teño 3 fillas, que teño unha historia compartida con un pobo, bueno, como supoño que casi todos os povos, pero Santiago Compostela é un pobo moi especial, coñecida, amparada teóricamente por unha sociedade que está bastante aburguesada, conservadora, con uns parámetros moito concretos, e ti de repente, porque claro, era de repente isto, non? Que a xente decía, claro, de repente, ala, es lesbiana. Pero isto que pasa aquí? Claro, asumir todo iso con 3 fillas, insisto, porque iso sí que a mí me influía, non tanto o meu problema non era eu mesma, o meu problema eu tiña claro, pero o meu problema era que tiña 3 fillas. O dano que se lles podía facer a elas, e que en algún momento se lles fixo, era un dano superior ao que eu contaba con el, non? Porque a miña postura estaba clara. O feminismo, as mulleres que fun descubrindo a través das miñas investigacións e do meu interese e das lecturas feministas, por suposto que foron para min, bueno, unha apertura total, non? Mulleres feministas e mulleres descubridoras das cousas, como Hildegarda de Bingen, que descubre o orgasmo feminino
é unha abadesa, o sea, unha muller que abadesa no século XII fala do orgasmo feminino, ou unha médica trótula, ou unha Cristina de Pizan que escribe aquelas maravillas das mulleres, descubrindo a cidade das mulleres. A min todas esas mulleres e o feminismo respaldando continuamente, aprender ou desaprender moitas cousas para aprender outras tantas a través delas, iso fíxome, pois, definitivamente decir, o meu camiño é este, non estou facendo algo que non son eu. De feito, as secuelas persoais e íntimas, claro que as tiña, non? Porque non era eu mesma. Que aí había moito medo, pois sí, a min costoume, a decisión costoume moito medo, porque é como tirarte a un acantilado que non ves o fondo, non? Non sabes quen te vai a querer, probablemente moita xente te deixou de querer, moitísima xente, ou polo menos te dou a espalda, te quedou en pé algo, pois sí, hai algunha representación, que ademais hai unha persoa aquí na sala, que os seus pais concretamente foron, para min, meus irmáns, meus amigos, todo, foron todo comigo, pero quedou eso, o sea, o resto todo se te desmorona. Inda por riba eu son profesora, engádelle estar traballando con adolescentes e preadolescentes e todo o que se di ao redor, e volvemos ao feminismo. A min, o meu baluarte, a miña columna, a donde aferrarme, a donde asirme, era o feminismo, tiña que ser o feminismo como filosofía universal, como todo o que era, non? E ler, e traballalo, e reflexionar, e pensalo, eso foi o que me foi sacando da decisión tremenda, porque, aínda que hoxe pode parecer que, bueno, xo sei, afortunadamente si se avanzou moito niso, non? Avanzouse, porque fai 23 anos ou 24, aínda que estén aí ao lado, non era tan doado, sobre todo nunha situación tan como a que estou contando eu. Ao mellor si foras unha rapaza de 18 en aquel momento, sí, pero xa unha muller casada, con 3 fillas, cunha formación, pois víase como algo, bueno, pero aquí que está pasando, estamos dando as voltas cousas, non? Partindo desa experiencia e dese momento, por suposto, a partir de aí foi medrar continuamente, investigar mulleres, investigar historia, investigar arte, que me preocupa moito. A historia da arte no bacharelato preocupame moitísimo, porque eu tamén imparto historia da arte e non hai nada, nos libros, refírome. Mulleres hai moitísimas, pero é que non hai ninguna, como moito Frida Kahlo aí ao final do programa, pero nin siquiera entra na Sarau. O sea, en segundo bacharelato non teñen nin idea de que existe, pois, eu que sei, tantas mulleres pintoras, non? Las Sofonisbas, las Aldravinias Fontanas, las Artemisia Gentileschi, moitísimas máis que están aí mortas desde Ende, no século IX, aquela que se atreve, no século XI, que se atreve a deixar o seu nome ali colocado no Beato de Girona. Entón, dis, bueno, aquí hai que facer algo, e ti vas facendo, non? Pero claro, quen te secunda niso? Moi pouca xente, e sobre todo, bueno, a administración, por suposto que non, as editoriais tampouco non entran ao trapo, porque non hai maneira de que se cambien os currículum, e moito menos os libros de texto. Por tanto, transmitir todo iso, pois é difícil. É unha cuestión difícil, non é imposible. Eu teño, ademais, esperanza de que se siga facendo investigación, de que a memoria, igual que facemos memoria histórica da ditadura, memoria histórica de todo o que temos que facer, hai unha memoria do movimento LGTB, do movimento feminista, do movimento que ten que estar empurrando continuamente. Son traballos moi duros, porque supoño que mudar unha sociedade, bueno, supoño, non sei, que mudar unha sociedade é moi difícil, moi complexo. É mudar mentes, é mudar emocións, é mudar sentimentos, e todo iso é co medo que dá, non? Pero, bueno, aí estamos, eu vou seguir facendo. Que importante esta testemunha, ¿no? Que valiente
como diste, con 40 e tantos, casar cunha muller, seguramente sexa referente sin sabelo de moitas outras, seguramente. Non sei se é valiente ou atrevida. Pois as dúas cousas. A palabra o mellor é ousada, non? Pois sí, por suposto. Porque insisto que ademais con 3 fillas, que sí. Pois eu vía que o problema eran, xa, ao primeiro casi me lancei sin pensar en mí mesma, non? Que é moi típico tamén dese constructo de nai que te meten na cabeza de que ti o importante son os teus tal. Sí, a crianza, sí. Pero a min dábame moito medo por elas. Pero unha vez que elas tamén, ademais, elas foron desde o primeiro momento, o sea, naturalizaron de tal xeito, é naturalizar as cousas, nada máis. O movimento LGTB, eu penso que se lle falta en todo caso algo ao movimento feminista, ás veces é facer unha reestruturación da propia filosofía do feminismo, para que ese movimento sexa tan natural. O sea, cando ti naturalizas unha cousa, non me gusta normativizar, me gusta naturalizar. E as miñas fillas naturalizaron aquilo. En ningún momento lle dieron importancia, non era algo como raro que de repente a súa nai, la tola esta, non? Bueno, a miña filla maior tiña 17 anos, 16. A medio 17, 15 e a pequena tiña 7. A pequena foi a que máis. A pequena dixo unha cousa unha vez que a min deixoume moi impactada, moi pequeniña. Recén empezaba eu con Estela, levámola a un cumpleaños, tal, bueno, cando viñamos cantando e tal, cando chegamos a casa, eu estaba bañándoa e díxome: mamá, me encanta a tua amiga. E dixille: por que te encanta? Porque te fai rir. Imaginadevos o tempo que levabas a rapaza sin verme rir a min. Cando unha rapaza de 7 anos, a argumentación é: te fai rir. Eso quere dicer que eu levaba moito tempo, de feito levaba moito tempo sin rir. Entón, todo iso axuda a que, pero eu xa si digo que non sei se é valentía ou ousadía. Pero bueno, en todo caso, aí estamos. Moi ben. Grazas, Noé. Nada. Pois pasamos con Nanina, contanos tamén un pouquiño experiencia, trayectoria. Boa tarde, os agradecimentos de rigor e un par de cousiñas. A importancia de incluir a sexualidade e o de sexo nas políticas públicas de memoria me parece básico. E apenas se ten feito, non? Facer memoria das loitas pola liberdade sexual e unha das súas pezas pola defensa e o orgullo do lesbianismo é básico, porque a sexualidade ten unha importancia na vida das persoas, unha importancia tan grande, e das mulleres, por suposto, que merece formar parte da memoria e que María Xesús comentou, pero que eu penso que hai que insistir máis, traballar máis eso. Quero facer 3 lembranzas. Cando estaba preparando isto, unha é Chicha Novoa, foi unha das pezas moi importantes na loita pola liberación lesbiana. Ela sentou en Coruña, agora non está ben, pero para min é importante decilo. Tamén Monse Oliván está morta, despois vou a leer unha cousiña dela, e non quero non decir, porque eu tive en desprezo nun momento as que chamábamos camioneiras, lembro cando fomos no ano 82, fun con Empar Pineda a Ginebra, que había un encontro internacional de lesbianas, e cando cheguei ali eu quedei moi impactada porque a presencia de camioneros entonces moi masculinas e con corpos, decir, que daban fe co seu xesto, coa súa vestimenta e coa súa maneira de somos lesbianas, non? E que eu creo que o feminismo inicialmente e tamén o lesbianismo feminista tivemos desprezo deso. E, sin embargo, elas mantiveron acceso algo importante, que as lesbianas existen, estamos aquí. Cando non nos atrevíamos, apenas nos atrevíamos a decir o lesbianismo existe, non? Bueno, me vou a remontar a ese nacimento un pouco do feminismo desta, non sei que ola,
finales do 75, morto o dictador, primeiras xornadas de liberación da muller organizadas en Madrid en decembro, na semiclandestinidade, e nos lanzamos a organizar a Asociación Galega da Muller en 1976. Non? Lembro a eclosión feminista neses comenzos e esa creación de unha asociación para poñer patas arriba o que era ser muller da tradición. Non? Unha muller da tradición que nos metía todas no mismo saco e a nosa identidade era negarnos como seres individuales, negar os nosos dereitos e considerar que esa identidade imposta nos reducía a seres secundarios no matrimonio e para a reproducción. Lembro a nosa demanda de incluir nas xerais demandas de amnistía que empezaron a reivindicar, nosotros planteamos incluir os chamados delitos femeninos en aquel momento, que eran aborto, infanticidio, que o aborto se consideraba infanticidio, adulterio, prostitución, difusión de anticonceptivos. Non metimos a homosexualidade aí, todavía non. Tamén lembro as caras que puña a xente de esquerdas da que eu formaba tamén parte. Nos miraban con caras de que dicen estas locas, non? Lembro os debates que tiñamos sobre todo, de todo tipo. Sobre leis, sobre relaciones de homes e mulleres, sobre opresión, sobre... Bueno, eu lía desaforadamente para intentar entender a opresión das mulleres e como encaixar aquelo, que era complexo, sigue sendo complexo, nas demandas de liberdades que en aquel momento eran moi poderosas. Non? Desde o comezo da Asociación Galega da Muller e de quen formamos parte deso, o desexo de liberdade sexual e de liberación tiña unha potencia enorme e formou parte da nosa vida colectiva e tamén individual. Empezou a abrir xanelas e gallolas para unhas vidas particulares. Non quero deixar de decir, porque hai moita xente que o ignora, viñamos dunha represión espantosa, homes e mulleres, espantosa, co agravante de que as mulleres non tiñamos sexualidade. O dixo antes María Xesús, pero non tiñamos sexualidade. A negación da sexualidade das mulleres era porque no momento en que a castigas existe. Polo tanto, non había lesbianas presas. Eso quedaba a resolver nas familias, a mandar a electroshocks, a manicomios, a cousas terribles, pero non se decía en público, non estaban presas as mulleres lesbianas, porque o mero feito de apresalas, de encarceraras, significaba que existían, que había unha maneira, outra, algo, poñer foco sobre algo que nin siquiera se quería poñer, a inexistencia, a negación. Estábamos para compracer aos maridos, no matrimonio canónico, por suposto, e xestar. O sexto mandamento da lei de Dios nos atenazaba polos 4 costados. Todo era o pecado de sexto mandamento. E aquel ollo de Dios metido no triángulo que ve todo, o pasado, o presente e o futuro, e hasta os máis ocultos pensamentos. Era un modo de tortura psicolóxica, vamos, que eu creo que a xente que non viviu eso non é capaz de imaginalo. Na elaboración do programa da HM, fixádevos que cando estaba preparando tiña na cabeza que si reivindicáramos a homosexualidade. Bueno, me puxen a buscar como unha loca e non a reivindicar. Esa palabra non aparecía no programa en 1976. Decimos algo valioso que é no apartado de sexualidade. Polo tanto, temos o dereito a expresala sen reglas nen leis. Valioso, potente, pero a palabra homosexualidade e lesbianismo non aparece. En 1979 facemos a nosa primeira folla, no HM, Día Internacional de Loita pola Liberación Homosexual. Bueno, a nosa reputación xa estaba polo chan, porque aborto, anticonceptivos, liberación da muller, en fin, liberdade sexual, eu tamén son adúltera,
todas as cousas que en aquel momento nos puñan a pan pedir pola rúa cando salíamos e decíamos. Pero aínda non, bueno, cando decimos liberación homosexual xa os ollos empezan a abrirse, pero aínda non está a comezos de, parece que o lesbianismo vai a empezar a sair, pero aínda non. Todo empeza a cambiar un pouco nos anos internacionales, lesbianas e gais internacionales se xuntan en Barcelona. Aí hai 45 mulleres lesbianas. E esas mulleres lesbianas que teñen certa inquietud pola misoxinia do movimento gai deciden convocar unhas xornadas de lesbianas convidando a lesbianas do movimento feminista que conocían ou que sabían. E iso se vai a ejecutar. E de aí van a nacer colectivos de lesbianas dentro do movimento feminista. Un moi destacado é o colectivo de lesbianas feministas, de feministas lesbianas de Madrid, que vai a ser moi potente porque vai editar unha revista, nosotras que nos queremos tantos, con moi potente teóricamente, e que decide intervir de unha maneira moi ousada e algo máis que ousada no movimento feminista para axudarnos a poñer patas arriba e a reivindicar sin ningunha vergonza e sin ningún medo que a sexualidade non é heterosexualidade. Bueno, eu penso que iso é moi importante. Quero leervos a todo isto, decir que hai 40 anos, o 28 de xuño de 40 anos, se celebraba a primeira manifestación en defensa da libertad homosexual en Galicia. En Vigo salía da Plaza de Portugal. Tiña habido algunhas cousas antes, non me vou a deter porque o tempo é limitado. Si quero leervos de un texto dunha mesa redonda que organiza o colectivo de feministas lesbianas en Madrid no ano 82, un apartadito do que dice Monse Oliván. Por que o lesbianismo é un tema tabú? Porque eu creo que é moi importante entender eso que Guillermina decía, valiente e ousada Guillermina, non? Ela, anos máis tarde, pero realmente o difícil que tiña sido isto, non? Por que o lesbianismo é un tema tabú? Porque reivindicar el lesbianismo, o run-run e o tran-tran que había xa na Coordinadora de Organizacións Feministas do Estado Español, nosotros, no 82, facemos debate de lesbianismo na HM de Santiago, en Coruña, en Ferrol tamén, e acordamos nas charlas públicas empezar a falar en primeira persona. Reparto de cartas. Quen? Eu non. Bueno, eu estaba en unha posición boa para facelo, ou así me sentín e decidín que sí que o facía. Detrás desto, nosotros tiñamos organizado xa no número 0 de Andaina, fanzine aquí, no número 0 de Andaina, que ve a luz en xaneiro do 83, xusto detrás do editorial, dice: mozas, agora que as organizacións feministas galegas publicamos este primeiro número da revista, aproveitamos para presentarvos a nosa recén creada Comisión de Lesbianas da HM de Santiago. Chamo a atención porque hasta entonces tiña habido Comisión de Lesbianismo, ahora é Comisión de Lesbianas. O cambio é completamente radical, como non se vos escapará. En este ano 83, ao celebrar o 8 de marzo, levamos un pendón laranxa. Non truxen foto, non sei por qué, porque despois me din conta, sempre me suceden estas cousas ao final. Un pendón enorme laranxa na mani do 8 de marzo que dice: sexualidade non é heterosexualidade. Defendamos con orgullo o noso lesbianismo. Isto circula na mani do 8 de marzo, claro, un pendón laranxa con letras grandes, se ve a distancia, ímos tan contentas e tan orgullosas hasta que chegamos á Praza do Toral, en donde está a banda de música tocando, e o director, Santos Bartolomé, ficha a filla de Pérez, a filla de tal, a filla de cual, e va alargar, co cual supón un retroceso para mulleres que estaban orgullosas e tiñan atrevido a salir, pero que de repente chega ás súas casas co que eso significa.
Digo isto porque eu creo que é interesante para a memoria, non? O sea, que ten sido unha loita complexa. En algúns casos, mulleres que tiñan sido enviadas a psicólogos, en fin. Bueno, a Comisión de Lesbianas en Santiago falo foinos útil para axudarnos a vivir ben o noso deseo e a nosa sexualidade lesbiana, poder falar desto, sentirnos acompañadas, sentirnos non soas, sentir que era un orgullo, que non tiñemos por que avergoñarnos nin pedir permiso para existir, que era o que deseábamos e que o noso deseo sexual era valioso, igual que estábamos aprendendo a sentirnos valiosas como mulleres e non seres secundarios e seres sempre... Porque era un lugar de encontro esa comisión, de apoio e tamén de ligue. Había algunhas mulleres que nos criticaban e dice, claro, vosotros vos é moi cómodo ligar, que problemas tedes? Nosotros, como te metas un tropezo con unha que te dá calabazas que non sabe... Polo tanto, tamén era un lugar de ligue e era valioso eso, non? Bueno, e foi un sitio de moito debate onde a verdade é que os debates eran moitos. Hai algúns que quero mentar porque volven a aparecer agora, curiosamente, tantísimos anos despois, o lesbianismo como opción sexual. É unha opción sexual e unha opción política. Había mulleres do feminismo e teóricas lesbianas que defendían que era unha opción política. O feminismo é a teoría e o lesbianismo é a práctica. Nosotras tivemos debates. Había algunha que sí planteaba que era unha opción política, que os homes e a heterosexualidade, que é isto. Pero a maioría decíamos, non, como vamos a loitar contra unha norma de obligado cumplimento que é a heterosexualidade normativa para impoñer outra norma? O lesbianismo é que eu teño deseo sexual a outras mulleres. Nos teñen negado a sexualidade e agora vamos outra vez a pasar dela. Ni de broma. Bueno, outros debates que tamén o separatismo lesbiano foi outro dos debates que estuvo. Había moitos outros, o gueto, as camioneras, as plumas, si decilo ou non decilo. Eu creo que o medo nos atenazaba tanto, algunhas máis que outras, que algunhas decían, non, é que non hai que decilo porque forma parte da vida privada. Nosotros decíamos, sí, claro que forma parte da vida privada, pero si queremos realmente conseguir que a sociedade entenda a importancia de cuestionar a heterosexualidade como norma, unha das pezas sustantivas é dicir as lesbianas existimos e non hai nada de raro nin anómalo en nós, e o meu deseo non é menos valioso ni de menos dignidade que o teu deseo. Bueno, promovimos moitos debates, organizamos, non sei se teño por aquí, creo que sí, a ver se son capaz de facelo pasar. Che, onde estás? Se me foi, non? Bueno, estos foron os segundos encontros, organizamos 2 encontros de feministas lesbianas, imaginad, escándalo en Ferrol, no 85, que pasa? Isto pasa solo. Bueno, pois entonces nada. Me parecía importante poñer algunhas imaxes, porque nos atrevimos na cartelería a cousas, mirade, isto é do ano 90, faltaba moito para a aprobación do matrimonio homosexual, e fixemos unha campaña mandándolle a Fraga postales pedindo a aprobación, a eliminación de atrancos legais, iguales dereitos. Bueno, éramos valientes e osadas, e eu creo que iso contribuiu a que moitas mulleres viviran mellor a súa sexualidade lesbiana, non é pouca cousa, que moitas héteros entenderan que o pene non é o rei e que a sexualidade das mulleres non ten por que estar sometida aos dominios e aos desexos de varón, e iso é moi importante para a vida das mulleres, e que a sociedade fora entendendo que as liberdades, isto ten que estar incluído nas liberdades. Dando aquí, va, mira que fácil. A ver, onde está as primeiras? Esa non era.
Bueno, mirade, nos atrevemos a poñer aí a todas as mulleres que están no Parlamento con caras, ¿no?, lesbianas en todas partes, tamén aquí. Tivemos sorte, nadie nos denunciou. Aí están, pois, mulleres do PP, do Bloque, do PSOE, de todo o que había por aquí e por ali. Bueno, pois non era moito máis. Tamén que nas demandas que facíamos na Asociación Galega da Muller e na Coordinadora de Organizaciones Feministas, pois de aborto, contra a violencia das mulleres, cuidábamos que as imaxes, por exemplo, primeiros encontros feministas sobre aborto, vedes que que as imaxes non son imaxes hetero, nin son imaxes... O sea, que aí tamén estábamos atentas e... Como vou de tempo? Me pasei? Non, vas ben. Non, vou ben. Bueno, eu creo que sentirse ben, para min particularmente, ten sido moi importante o encontro do lesbianismo co feminismo, ou que o meu lesbianismo fose acollido dentro do feminismo. Non sei moi ben como expresalo, que camiñaran a par, porque eu creo que non é interesante partillar. Despois, se falamos un pouquiño de transexualidade, que se cadra así, non? Partillar tanto que digas, a ver, son un cacho lesbiana, son un cacho muller non sei que, son un cacho negra, son un cacho galega, son un cacho... Non, eu creo que facer identitarismos rígidos é moi problemático, moi problemático, non? E en parte son unha das cousas que está emerxendo no feminismo hoxe, en sectores do feminismo hoxe. Identitarismos fortes, que recurren a bioloxía para determinar quen é muller e quen non é muller. Bueno, entón, para min eso ten sido moi valioso. Me ten suposto algunhas dificultades, decilo, pois si lembro que nas primeiras xornadas, debo confesar que nunca me vin na obriga de confesar son lesbiana, porque nunca me gustou este estilo, eu nunca me sentín obrigada a pedirlle permiso a ninguén para existir. Si lembro, por exemplo, que cando falei na radio os primeiros encontros de Ferrol, escoitou a miña nai e me chamou por teléfono e me dice, isto non me gusta. E lle dixen, si te digo de cousas que a mí non me gusta, mamá. E dice, pero isto me gusta menos que nada. E dixen, mala sorte, terás que bailalo. Mentras que, quero decir, que eu creo que eso me axudou, porque en parte a miña educación de nena, non? Era a liberdade de ser. Entón, claro, a liberdade de ser inclúe tamén a liberdade de ser lesbiana, ou a liberdade de calquer outra cousa, ou a liberdade de defender o aborto, que tuve en discusiones severas con meu pai, por exemplo. É importante eso. Bueno, sentirse ben no desenvolvimento da túa sexualidade é algo valioso. É moi valioso na vida porque te dá enerxía e confianza en ti propia. E desto, aínda seguimos moi precisadas as mulleres, porque se nos negou por séculos que fósemos seres sexuais e que o noso era compracer os varóns, reproducíndonos e reproducirnos, borrando, ocultando, silenciando a existencia do clítoris e dos nosos desexos, afeándonos, cando non castigándonos, cada vez que tomábamos iniciativas en asuntos de sexo. Mesmo agora, eu me xubilei hai 2 anos e pico, pero o insulto máis repetido nas aulas para as mulleres é o de puta. Fillo de puta. No, pero o de puta para as mulleres, non? Quero decir que eu teño traballado moito eso con elas, non? Con elas e con eles. E o insulto máis repetido. E a que se refiren os rapaces cando dicen isto? Toda muller que saca un poquito os pés de testo. Unha que morrea con 3, puta. Unha que xa non me quere, puta. Unha... Seguimos moi necesitadas desto, de que afirmemos a nosa sexualidade e os nosos deseos con libertad e que os homes entendan que os nosos deseos son tan valiosos como os seus deseos. Eu creo que hai moitos homes que teñen avanzado moito e que temos que conseguir seguir dando pelexa para que isto sea así, non?
antes de rematar, sí que creo dúas cousiñas. Falar só de lecer en materia de sexualidade é desconsiderar a estructura patriarcal na que se moven as mulleres. Porén, falar solo de violencia e de peligro e opresión significa ignorar a experiencia das mulleres como axentes de sexualidade con opcións sexuais e, sin querelo, facer medrar o medo e o desengaño sexual no que viven tantas. O feminismo debe facer medrar o lecer e a ledicia das mulleres e non só amenguar as súas desgrazas. Neste momento que o feminismo que máis se fai oír, porque está máis instalado nas institucións e ten altofalantes e os medios de comunicación lle prestan moito máis eco que a outros, se ten concentrado na violencia que padecen as mulleres. Violencia terrible. Non é o obxecto do que falamos agora, pero violencia terrible. Pero teñen convertido todo en violencia. Todo. Violación, acoso, miradas libidinosas, maltrato, asesinato, desigualdade económica e laboral, pornografía, prostitución, trata, xestación subrogada. Todo é violencia. Entón, si todo é violencia, aquí nos encontramos con un problema, non? E, ademais, é un pensamento que mistura a violencia estrutural coa violencia individual, confundindo conductas indeseables con conductas delictivas, querendo convertir en delito o que non gusta. Unha mirada libidinosa a mí me pode molestar, pero iso non é un delito. E non se pode decir acoso callejero cando se trata de unha conducta puntual. O acoso non é puntual, é algo... Bueno, non me quero meter aí, non? Creo que é moi importante continuar grazas, eu creo que ao traballo das camioneras, de mulleres que, como Guillermina, foron quen de dar a campanada en Santiago de Compostela, a sociedade Carca, e cuidado, Carca e Cotilla. Sí, comisiones de lesbianas, o movimento feminista galego que foi moi valiente tamén defendendo o lesbianismo. Eu creo que grazas a todo ese traballo e outros máis ocultos e organizaciones que agora están funcionando, da que ti formas parte, como moitas outras, eu creo que temos avanzado moito, pero que aínda quedan cousas por facer e que estará ben que continuemos aí dando callos. E eu creo que en isto é tan importante o traballo de mulleres como de homes, de lesbianas, homosexuais, heterosexuais, homes e mulleres, porque a libertad sexual inclúe todo, sempre que sea de libre consentimento, con expresión de placer, que é tan importante na vida dos seres humanos. Grazas, Nanina. Que interesante esta cronoloxía do movimento lésbico que nos narraches. Parece, bueno, personalmente teño que darche as grazas porque abrichedes o camiño para as mulleres lesbianas que vimos despois. Pero é certo que concordo contigo que hai cousas que se están comentando agora, ¿no? Que parece que xa estaban superadas e pasadas e estamos outra vez temos que volver a sacar isto outra vez, ¿no? Pero é como volver a empezar continuamente, o sea, eu penso que ademais Nanina decía ahora, parece moi interesante esa reflexión. Aproximadamente no século XII hai un montón de abadesas que teñen xa moito poder económico, poder estrutural, poder político empezan a ter. Entón, hai un individuo aí, un papa, que decide a bula periculoso, unha bula que inmediatamente as mete en clausura. Ata ese momento os mosteiros eran mixtos. E a partir dese momento empezan a ser segregados e ainda por riba elas metidas en clausura, porque empezaban a ter poder. Quero dicir con isto, nos momentos en que as mulleres, como movimento, a Revolución Francesa volve a pasar, porque a Revolución Francesa realmente son moitas mulleres as que fan aquilo, e resulta que cando se gaña a Revolución Francesa desaparecen do mapa, non? Hai un interés, penso, é un pensar, un sentir persoal,
hai certo interese en dividirnos sempre, porque lóxicamente perdemos forza. Entón, se empezamos con estas cuestións de identitarias que decía Nanina, non? Que si eu trans ou non trans, que si negra, que si blanca, que si xitana, que si clase alta, que si clase baixa... Ui, imos fatal. O movimento feminista ten que ser un movimento universal, ten que ser un movimento incluinte, non excluinte, e, por suposto, debatir todo, claro que sí, reinterpretar, debatir, reestructurar, todo iso está moi ben, pero como caigamos na trampa de empezar a dividir, bueno, que esta é casi medio feminista por... Ui, mal, porque o patriarcado sigue estando aí, en homes e mulleres, na sociedade en xeral. Entón, ese patriarcado non lle gusta nada, que se nos chaman lobby, que se non lobby, bueno, as cousas que dis, bueno, que pasa aquí? Eu noto que últimamente, há poucos anos, que empeza a haber ese intento de tipa aquí, porque é unha maneira de atomizar o movimento, non? O feminismo lesbiano, o feminismo non sei que, o feminismo... A ver, vamos a deixar as cousas no seu sitio, non? Pareceme importante. Non sei se alguén do público ten algunha pregunta. Si, adiante. Bueno, parabéns as dúas pola exposición tan interesante, mas eu, quero ser, sempre digo, optimista de vontade, entón, quero pensar que se están dando, por suposto, que avances, non? Pasos cara adiante. Mas a min preocúpame moitísimo o momento que estamos a vivir agora ca ultradereita, que está actuando, pero dun xeito moi violento, e precisamente cando hai máis visibilidade, non? Un pouco, bueno, socialmente, a mesma prensa, ainda que, bueno, pois si, o mes de orgullo, pois alas, se volcan aí. Pero o problema é a resposta que está habendo por parte da sociedade ultraconservadora. Entón, eu creo que, precisamente, cando antes falaba e daba os parabéns por a organización dese tipo de xornadas, creo que son fundamentais, porque cando ti falabas, Guillermina, non, da escola, eu tamén son ensinante, entón, aí sí que temos un labor enorme que facer, mas está, por suposto, toda esa, digamos, ameaza de que queren outra vez volver a impor o medo, o sea, entón pode haber como un pequeno retroceso nesta visibilidade, non? Que a mocidade non teño nada que ocultar, pois que poden empezar outra vez a expor o medo que ainda non desapareceu. Alguén máis, algunha pregunta? Alguén máis ten algunha pregunta? Porque, se non, eu voulles preguntar directamente sobre lesbianas. A ver, en relación a ese medo da... Eu quero falar tamén do medo que me está dando a evolución de algúns sectores do feminismo, censores, lembro... Por esa división que queren facer. Non só pola división, sino pola cultura do aseñalamento, non? O ano pasado, hai 2 anos, se suprimiron da Universidade de Coruña unhas xornadas de traballadoras sexuais porque presión de un sector do feminismo, do puritanismo. Entón, quero dicir, falar solo do medo da ultradereita cando no interior do feminismo ou outro día nas redes sociales a Teresa Rodríguez, esta muller que é diputada por Cádiz, verdad? Sí, por Cádiz. Bueno, como defendeu os dereitos das traballadoras sexuales, traidora nas redes sociales con letras grandes, enormes, facendo mover traidora. Entón, dices, a min ese medo, quero dicir que a evolución social me importa, pero eu creo que esta evolución de sectores do feminismo que se están instalando na cultura do señalamento, na cultura censora e na cultura punitiva, lembro a defensa das liberdades e en contra do punitivismo que traballábamos nos anos 70. Entón, dices, vaya evolución social en donde sectores teóricamente progres, que
quedaríamos, por suposto, porque eu creo que aí en eso non hai progresismo algún. Entonces digo, a ultradereita sí, pero máis cerca, moi cerca, ¿no? Esta cultura de te señalo e entonces traidora, non podes falar desto, as traballadoras sexuales non teñen asencia e non poden falar elas, as persoas trans, a ver que creo que ti queres falar desto. Bueno, tiña unha pregunta aí, sí, pero... Non sei se alguén máis ten algo que dicir, que comentar. Nada, agradecervos as testemunhas de ambas e decir que me parece moi importante o que di Nanina e a lo mejor tenemos que volver a esta memoria de antes, ¿no? Quiero decir, si en los años 70 el movimiento feminista fue el que impulsó la primera mani gay en la primera concentración LGTB en Vigo y en esa mani además no solo estaba el movimiento feminista, estaban también todas las asociaciones de vecinos, un movimiento de base de la ciudad, ¿no? Y que hacíamos cosas juntas, pues debemos de volver a retomar ese tema, ¿no? Y volver a crear alianzas. Me parece que es verdad que el tema está tomando partidos diferentes dentro de un mismo movimiento, ¿no? Y que creo que eso, lo que decís, la importancia de la ultraderecha, que está ahí y que es nuestra principal preocupación. Creo que tiene que ser la principal preocupación. No quién consigue más derechos o quién tiene más derechos o el tema de las identidades, ¿no? Que yo a lo mejor estoy más cerca de una persona heterosexual que de un facha de derechas, por muy gay que sea, ¿no? Evidentemente. Entonces el tema de las identidades al final es un tema que tenemos que ir borrando, ¿no? Y conseguir derechos. Nada más, solo eso. Pois, bueno, nesta mesa de experiencia lésbica eu quería, bueno, penso que as mulleres lesbianas como que nos falta ese punto de visibilidade, ¿no? Que sí que teñen máis os homes gays e dentro do movimento LGBT as mulleres faltanos, non sei que pensades, e sí que vos pediría un consello, xa que vos sodes mulleres visibles, valentes e referentes, que consello usadas, eso, que consello podedes dar ou darnos ás mulleres lesbianas, non? Para alcanzar esa visibilidade e que se escoiten máis as nosas voces, non? Guillermina, seguro, pero quero traer a memoria de Kate Millett, que morreu no 2017, en unha mesa redonda que organizou o Feminismo Lesbiano de Madrid. Ela dice en un momento, dice, a pesar de todo, yo dije que era lesbiana, sintiéndome muy sola y muy asustada, sabiendo que mi madre lloraría cuando se publicase en los periódicos y que mi hermana mayor, la abogada y muchas más mujeres del barrio opinarían que decir la verdad en este punto no era una buena política, que eso perjudicaba nuestra imagen. Yo sabía todo eso, pero aguanté sola y sentí que estaba saltando desde un acantilado. Me hizo gracia la imagen que usaste antes. Estaba saltando desde un acantilado para aterrizar aquí con vosotras 10 años después. Sí, es peligroso decir la verdad, pero es más peligroso no decirla. Eu creo que ese é o consello. É máis perigoso calar e ocultar. É máis perigoso. Por qué? Porque nos liquida, personalmente nos liquida, non nos dá forza, non nos dá valor, nos fai vivir mal algo tan potente e tan valioso como a nosa sexualidade. Sin embargo, penso que sí é como que te critican moito incluso eso. É difícil porque incluso no ámbito profesional nin que decir ten, eu ao meu alumnado si yo digo. Pero ademais o digo con toda a intención por dúas cousas, non? Primeiro, porque, bueno, son feminista, non quero escoitar unha serie de cousas na miña aula, non quero escoitalas, nin puta, nin fillo de puta, nin moitas maricón, nin... Non, o sea, eu son isto, xa o sabedes de mano, e tamén son lesbiana, non? Entón, cando eu poño a Rosa Bonheur, por exemplo, en arte, non? Historia de arte, esa pintora maravillosa, que aparte de hiperrealista, maravillosa, era lesbiana, siglo XVIII, tiña que pedir permiso para ir de pantalóns ás granxas, porque ela pinta sobre todo animais de granxas maravillosamente, tiña que pedir permiso. E que estivo 40 anos vivindo coa súa compañeira, e cando morreu vivir con outra, e que era visible, o sea, que iso pase no século XVIII,
que Elisa e Marcela lle metan un gol á Igrexa Católica maravilloso metido, casando en A Coruña, casando tal, e que agora estemos aínda, e que recórdame cousas de que no Toural gritábamos aborto libre e gratuito cando tiñamos 20 e tantos e seguimos gritando agora, menopáusicas, aborto libre e gratuito. É dizer, isto vai lento. Eu non son tan optimista como a Nina, tampouco quero ser nin agorera nin pesimista, porque teño 3 fillas, sobre todo, por todas nós e por todos, por unha sociedade mellor, pero a veces cústame traballo, non? Sobre todo cando, igual que me pasa coa memoria histórica, o sea, canto máis leo, canto máis profundo, canto máis de todo, e sigo vendo que estou vendo con unha ultradereita, con unha subida de determinados posturas que digo, bueno, aquí hai que seguir traballando moito. O meu consello, que sigades traballando moito, pero moitísimo, porque tendes un legado aí, que inda que só sexa por ese legado non se pode deixar morrer. É un legado de moito traballo de moitas mulleres que estivemos e que estiveron aí antes que nós facendo ese traballo. Entón, é como unha herencia que tes aí da túa avoa, da túa tataraboa, non podes deixala morrer, non? Eso, por suposto, é a visibilidade. Con certo medo, con certa precaución, sí, porque a homofobia está aí tamén. Claro que está aí. E témola presente, e valo sufrir. Os homes gays sufren, pero as mulleres, cuidado, que ademais eso, somos as portadoras da creación. Somos as que damos ter fillos, somos as que temos que ter, para que isto siga medrando. Entón, que vai pasar con nós? O sea, como é isto? Que sociedade se vai montar aí? É moito medo que hai detrás de... Pero eu creo que é o problema de correlación de forzas, non? Quero decir que pasa que eu non sei isto de usar isto de esquerda, non sei moi ben se nos sirve ou non nos sirve, ou entendemos, digamos, as forzas máis partidarias da libertade, non no sentido de Ayuso, da liberación, en todos os sentidos, libertades nacionais, libertades sindicais, libertades de expresión, libertades de... Nos temos achicado. Nos temos achicado. E entón, esa correlación de forzas na medida en que quen é partidario de non sei que se achica e os outros veñen enarbolando palabras e bandeiras que nunca foron súas e que queren decir non se sabe que non se sabe cal é a libertad que demanda Ayuso, entón, eu creo que ten que ver con organizarnos, con pelear, con coordinarnos máis e mellor, con manifestarnos, con estar nas rúas e con que existan organizaciones de base quen de defender o que nos importa, a vida que nos importa a nós, porque eles tamén defenden outra clase de vida, yo que sei. Sí, eu como profesora tamén, porque esta ao final parece que é unha mesa de docentes, sí, de profes. Estamos sempre aí. Sí. Pois tamén defendo esa visibilidade nas aulas. De feito, o meu alumnado sabe que son lesbiana, que casei cunha muller, que teño unha filla. Imprescindible, me parece. Por tanto, animo tamén as mulleres lesbianas, en xeral o colectivo LGBT, a visibilizarse, non? E, como dicías, Guillermina, a aproveitar ese legado tan importante, non? Que nos deixades e que non se esqueza todo isto. Entre os homes homosexuais, entre os gays, sí que hai figuras coñecidas públicamente, políticos, xuíces, incluso empeza a salir algún, artistas, por suposto, algún futbolista, empeza a salir, que sea o drama, non? Pero mulleres... Onde están as lesbianas, sí, efectivamente. A representatividade, entre comillas, seria, vamos a decir, non? De mulleres lesbianas, de que sexan, pois, políticas ou empresarias, ou... Onde está? É que empeza por todo, entendes? Eso crea referentes, que é moi importante que teñas referentes, non? Se eu tivera tido referentes cando era nova, cando era pequena, porque eu sabía moitas cousas de mí mesma, pero non me atrevía. Como iba a decir eu aquilo? Como iba a pensar dentro de min? Eu, ao revés, eu tiña que casar, tes fillas, todo bonito, non? Todo ben feito. Supoño que para que me quixeran, supoño para moitas cousas que eu sei e que naquele momento non sabía. Pero claro, se ti non tes referentes, pois eu sei que no momento que ti, ou na Nina, ou eu, ou calquera profesora,
que estamos aí e que decimos eso, unha ou dúas, ou un, ou dous, que podan estar escoitando, que vexan que eres, os podes axudar un montón. Sí, sí, importantísimo, sí, sí. A mí me parece importantísimo. Pero Vémolo a cada día. pregunta é por que as mulleres se atreven menos? Ah, Es que eso non claro, é, a pregunta non é baladí, Non. Es que a Nada negación da sexualidade das Claro, mulleres claro. non é unha cousa do franquismo. A Iglesia Católica ten unha responsabilidade, Leva vamos, 2000 e anos. entón, si de sempre te negaron que tes sexualidade e que cada vez que intentas expresala te cae el puta e ademais como estigma, ¿no? Eu creo que é moi importante que defendamos as putas. Que é isto das boas mulleres e as malas mulleres? Pero que é isto? Entón, eu creo que todo isto nos está Sí, pesando sí, sí. como unha lousa, hai que ir ao psicólogo e ao psicoanalista para ver No, mas eso canto de está todo como- isto pesa. É o mismo que Está como por en que as ADN. mulleres lles costa tanto reivindicar que se lles pague o que merecen polos seus traballos. E por que as mulleres sempre dan por bo que o que fan sin cartos é bo e cando reclaman cartos hai un problema. Eso Clara Coria, que é unha psicoanalista argentina moi interesante, que fala un pouco do fantasma da puta, que pide cartos polos servicios que presta. E como isto sobre as mulleres, o tema dos cartos. Entón, aí hai, é un tema complicado. Moi complicado. E eu son moi partidaria de que as mulleres, o digamos, sin pedir permiso, somos, estamos, queremos, ou que non o digas, quer decir, que vayas pola rúa e se te apetece morrar con tu chica ou con que sea, que o fagas, non? A risco de ser... A risco. Contaba eu antes no coche, a mí fai 3 meses, 4 meses, ou unha persoa, muller, colega de profesión, me chamou mal follada. Cando me dixo, me insultou e me dixo vete con tu maridito a tu casa, que eu dixo non teño marido, son lesbiana. Mal follada. Hola. Isto fai 3 meses, Estou falando dunha E colega eu creo de que 40 anos. que non estou falando todo, dunha e de que 90. todo o que toca sexo, no caso das mulleres, todo o que toca sexo, todo o que toca sexo, é aí onde están os conflictos gruesos hoxe no feminismo. Todo o que toca sexo. Sí. Porque será, A sexualidade, os ventres de xestación alquiler, subrogada, aborto, Os ventres de aluguer. traballo sexual, prostitución, sí, todo o que toca sexo. Pornografía. pornografía. E entón, quero dicir que aquí hai, claro, non é fácil sacarse séculos unha lousa que Porque ten iso está no pesada aí. ADN, está como impreso xa no ADN, entendes? Por E eso as hai- novas generacións de nais e pais non sei que están facendo, porque aquí hai que traballar moito desde que naces, o sea, isto é Claro. desde o momento Sí. de nacer, Sí. non é aos 12 anos porque son preadolescentes, nin porque empezan a ter, non é moito antes. Pero hai que ver que se traballa moi pouco nas familias e tamén nos centros escolares de acompañar os adolescentes na visualización de pornografía, claro. Antes, cando eu era rapaza, ibas ao dicionario. E o dicionario te mandaba daqui para ali e non te aclarabas de nada. Pero ahora el dicionario é un móvil que te manda vídeos. E entón os rapaces que non teñen, rapaces varones, bueno, a pouco máis, hai uns anos, me caigo na aula, porque eu traballaba coas titorías de sexualidade, non de anticonceptivos e poñer un condón, non. Deseo, corpo, a realidade e o deseo, o placer, tal. E entón, lle dixen, bueno, hai varios anos, sei que usades pornografía e tal, me gustaría saber quen de aquí e tal, nadie levantaba as mãos e dixen, bueno, animadevos, hombre, claro, xa no calor e a confianza de ter traballado 3 días, pois entón empezan uns, levantan a man solo chavales, e digo, e vosotras non, nosotras non, pero tal, digo, non me contedes ben, e entón, se digo, eu teño a curiosidade, cando empezaste de saber isto? Entón, dicen, eu en quinto de primaria, me tuven que agarrar a mesa, estou falando de igual hai 10 anos. Me tuven que agarrar a mesa porque a mí ni se me pasara polas mientes semellante cousa. Entón, claro, tes que poñer a traballar con eles, e cando yo dixen aos pais, dixen que hai que traballar con eles, hai que acompañalos. A pornografía como a publicidade non é certa.
nin os homes teñen eses penes enormes erectos non sei cuantos años, nin as mulleres están continuamente dispostas a que se le claven, Nin gozan como... E eu non teño nada en contra do uso da pornografía, en absoluto, non son nada puritana, son feminista pro sexo. E creo que é moi importante eso, pero hai que traballar cos rapaces e coas rapazas, de igual maneira que hai que traballar cos nenos e coas nenas co tema da violación. Eso me decía un rapaz, me decía, a miña nai pensa que o peor que lle pode suceder é ter un fillo violador. Bueno, pois hai que conseguir que isto se traballe nas familias e nos centros escolares. E non amedrentar as nenas, cuidado non salgas, cuidado... Non, que ademais son justamente as vítimas as que teñen que ter o que... Sí. Ti non salgas a ver a que hora ves, non veñas sola polo camiño, non veñas... Digo, pero bueno... Pero E se os pais e as nais non se atreven, teñen que buscar persoas adultas que sean quen de falar cos seus fillos e fillas pequenos. E traballar cos rapaces varóns da mesma maneira que se traballa con eles. Bueno, pois chegou ao final da nosa mesa. Moitísimas grazas por compartir con nós a vosa trayectoria, a vosa experiencia, este legado tan interesante, mulleres referentes, valentes. Que medo eso de ser referentes. Pois sí, pois somos. Bueno, eso quere decir que somos moi maiores. Eu na No, miña aula non quere tamén. decir eso, quere decir que non... deixarnos meter a pata, que a metemos moito. Bueno, pero importante, lesbianas visibles, que é o que tiñamos, Sí, o que eso sí, tiñamos hoxe sobre a sempre. mesa, sempre visibles. Sempre. Moitas grazas, grazas á Gracias a Diputación. vos.